A Cátedra de Hidroloxía Médica da Universidade de Santiago de Compostela, financiada por Turismo de Galicia, forma os futuros médicos da comunidade na cura termal. Dentro desta iniciativa, o balneario ourensán de Laias acollerá este fin de semana unhas xornadas centradas no valor terapéutico da balneoterapia para o tratamento de patoloxías reumáticas, respiratorias e dermatolóxicas. Un grupo de alumnos da Universidade de Santiago coñecerán a eficacia da balneoterapia para abordar este tipo de doenzas. A coordinadora desta xornada é a doutora Dolores Fernández Marcos, especialista en hidroloxía médica e directora médica de Caldaria, que aglutina os balnearios ourensáns de Anoia, Laias e Lobios. O alumnado participante nesta experiencia terá a oportunidade de coñecer os últimos estudos científicos realizados en diferentes partes do mundo e que corroboran a eficacia terapéutica da balneoterapia para tratar determinadas enfermidades, en especial as de tipo crónico. Destacan as novidades que achegan expertos médicos de Francia, Alemaña e de varios países do leste en relación ás indicacións da medicina termal para facer fronte a enfermidades reumatolóxicas como a patoloxía reumática degenerativa, a artrose, a artrite, a dor crónica da columna vertebral, lumbalxias ou cervixais, tamén doenzas respiratorias como a enfermidade pulmonar obstructiva crónica e a asma ou problemas dermatolóxicos como a psoriase, eczemas ou a dermatite atópica. Outro dos obxectivos é achegar ao futuro médico como nun balneario dotado dos perfis profesionais adecuados se pode contribuir a mellorar a calidade de vida de pacientes con enfermidades crónicas que teñen outras necesidades secundarias ao problema principal, como é o caso dos trastornos de ansiedade, depresión ou estrés que se prolongan no tempo ou os pacientes oncolóxicos.